Esta fin de semana houve tempo para todo, tamén pro deporte como excusa pro intercambio cultural. Integrantes do colectivo A Tarabela disputaron este sábado un partido de fútbol no campo do Outeiriño en Silleda contra veciños de outras latitudes como Senegal ou Arxentina. O resultado foi o de menos, por certo, un empate a 10 goles. O importante era pasar unha xornada de convivencia que rematou nunha cea de confraternidade onde non faltaron os ritmos africanos. Por certo que a Tarabela tamén ten actividades esta semana. Entre elas o mércores unha sesión de Cineforum ás 9:30 da noite coa proxección do filme The Devil and Daniel Johnston. Diego, ciérrame el tifón. Solo. Medio. Ahí, Va para ahí seguro, además. Ahí. Hoy de los verdes.